Os pensionistas do Barbanza volveron a saír hoxe á rúa para protestar, como levan xa tempo facendo, ante o desinterese da clase política. Fixeron esta vez atendendo a unha convocatoria da Coordinadora Estatal pola Defensa do Sistema Público de Pensións. A mobilización de hoxe abre un período de tregua duns 100 días, a modo de cortesía ao novo goberno do Estado, que está en fase de constitución. Damos unha tregua ao novo goberno que sala para mirar a políticas que realizan, si son do noso agrado ou non son. Si se levan a cabo aquelas promesas que nas campañas electorales habían marcado, como o fortalecamento das pensións sobre a Constitución, aumento das pensións mínimas, garantizar o IPC das cuantías das pensións. Se no plazo dado non se levaran a cabo algunhas das medidas que nos propoñemos, non cabe duda que seguiremos, como hasta ahora, manifestándonos e mostrando o noso rechazo ás políticas que se fagan. Ao novo goberno pídenlle dúas medidas, para eles as primeiras que debería adoptar. Por unha banda, a revalorización das pensións de acordo ao IPC real e por outra, igualar as pensións mínimas aos 900 euros. Pedimos a formación dun goberno progresista de inmediato e pedimos que o novo goberno nas súas primeiras medidas aprobe a revalorización das pensións de acordo co IPC real e igualar as pensións mínimas a 900 euros. O rexedor boirense, recén chegado ao cargo, o socialista Xosé Ramón Romero, tamén tivo tempo de achegarse ata a mobilización e falar durante uns momentos cos pensionistas para interesarse e apoialos nas súas reivindicacións.